Simplemente o de crear, verdad? O outro día estuvemos aquí mogollón de xente, pois non sei se éramos cinco ou seis ou así. Estábamos todos calados, verdade? Sí. Estábamos, tío, pero super concentrados. E cada un facendo o seu. Eso que sí, que a xente empuxa a xente tamén á hora de crear, á hora de facer, eh? É estupendo eso. O taller está aberto a toda a xente que queira entrar. Hai unha sala de exposicións ao comezo, e logo hai o que sería a zona de taller de pintura e fotografía e compartido, e despois de escultura, non? Entón, é certo que está aberto sempre ao que veña de fora, non? E a toda a xente para poder ver como é o proceso de traballo de cada un. Eso sí, é bastante interesante tamén, porque coñecer de primeira man como se traballa, como un creador, un artista plástico, pois está utilizando as técnicas, as diferentes técnicas, é moi interesante. Eu sempre o considerei interesante tamén, como espectador, ver traballar a alguén. Pero bueno, hai, tamén é certo que hai creadores que non son artistas plásticos. Hai creadores, por exemplo, pois, Marcelo pois, é escritor, hai xente que tamén pois crea desde a palabra e pois, aí tamén se pode compartir mogollón de experiencias. Quizás ao mellor é o que si faltan son o que outros lugares que concibimos así como espacios da arte son os que realmente a nós non nos interesan tamén como colectivo, porque sería os que dirixen en algún momento o cotarro, non? Non estou falando de galerías, estou falando de a nivel conceptual, da xente que ao mellor pois, ten un discurso determinado, que a través dun discurso pois, despois rexunta ou xunta unha serie de xente e tal, e fai unha exposición, non? Comisarios, etcétera, non? Bueno, en definitiva, el gurú del arte, non? Ai, pois este espazo, a verdade é que encántame. Faloume deste espazo Mariano, que foi o creador desta idea, e a verdade cando viñen, que foi nunha inauguración, encantoume. La idea mía, que ya tenía hace mucho tiempo, era abrir un taller a pie de calle, que la gente pudiese entrar y ver cómo se trabajaba, ¿no? Cómo trabajaba yo. Y poco a poco me di cuenta que hacerlo yo solo era imposible y que lo ideal era sumarle la idea de que fuera un taller colectivo, ¿no? Que fuera gente, que hubiese gente que trabajase con distintas cosas, con diferentes medios, con diferentes tipos de creaciones, ¿no? Bueno, estoy pintando. Estoy, bueno, acabando esta obra aquí y teniendo unos últimos toques. Pois, yo venía a Santiago, yo era un físico y trabajaba en la universidad, tenía un contrato de 2 años, cuando se acabó el contrato, me quedé aquí en Santiago como artista y sigo aquí pintando. Pois o vínculo que se establece entre un artista e a obra, non? O sea, un pouco, pois eso, outra forma de, non a típica exposición no CGAC da obra posta, non, para ser vista, sino eso, como un artista o vai creando, o vínculo que establece, a concentración, o diálogo, é un retrato da obra, pero co artista, non? O proceso. E despois da xente que mira esas obras. Entón, estou facendo ese traballo agora aquí. Pois, está muy guay tener un espacio así para trabajar. Pues yo tengo un sitio, un estudio en casa para trabajar, pero mola tener un sitio compartido que es un poquito más social y también es muy grande, hay mucho espacio para trabajar. Encantoume porque a xente é moi agradable, é xente como a ti, non? Que fai unha actividade artística e que te comprende, porque iso, unha vez que acabas na facultade, é moi difícil de atopalo, non? Entón, neste espazo estou moi contenta. É pequeno, non nos dá para facer obras moi grandes, pero a verdade é que estou moi a gusto coa xente e traballar con xente, sobre todo, é o que máis me gusta. máis que nada porque comentamos o que facemos cada un, falamos, discutimos de arte, de política. Ese tipo de interactuación eu penso que é moito interesante. Fui encontrando gente que compartía esa misma idea, me encontré conocí casualmente a Deli, que fue también el que un poco tiró de esto para arriba, ¿no? Porque sin él, desde luego, no hubiera sido posible empezar. Él tuvo mucho empuje, ¿no? Es un tío que tiene una capacidad de trabajo enorme y entre los dos fuimos empezando a buscar más gente y enseguida surgió una empatía con muchos artistas, ¿no? Con mucha gente que le gustaba la idea, y no solamente con artistas, sino también con gente que le gustaba la idea como público, ¿no? Y la cosa ha sido como echarle fuego a la pólvora, ¿no? Desde que ha empezado, que fue a mediados de verano, hasta ahora, no han pasado ni 2 meses y esto lo hemos hecho rapidísimo, hemos arreglado el local, hemos hecho todo con mucha intensidad y bueno, yo creo que es una idea que es redonda, ¿no? Es una manera de trabajar desde el arte, desde muchos puntos de vista de arte diferentes, en un sitio accesible al público, que es algo que normalmente no se puede hacer, ¿no? La gente tiene una visión del arte como algo, digamos, como muy elitista, que está en unos museos, que ya se te presenta envuelto en un envoltorio como de lujo, y esto rompía totalmente con esa idea, ¿no? El que era mostrar el arte desde dentro, como un trabajo más, como un oficio. Esa era un poco una idea básica, mostrarlo como un oficio y hacer que la gente participase con nosotros, ¿no? No que la gente fuese un ser pasivo, porque ahora se habla mucho desde el arte contemporáneo, ¿no? De que se intenta involucrar al público en el arte, cuando yo creo que a veces se está alejando más, ¿no? Los museos de arte contemporáneo no funcionan con el público, no lo tienen en cuenta, y nosotros queríamos sí tener en cuenta al público, ¿no? Tenerlo en cuenta como no solamente a la hora de exponer o a la hora de hacer un llamamiento para una actividad, sino también a diario, ¿no? Que vean cómo trabajamos, que vean cómo estamos aquí, pues, haciendo nuestras cosas, no solamente verlas terminadas, sino verlas en proceso, ¿no? Nestes momentos adécome pois á pintura, pero fago un pouco de todo. Para min é oportunidade de facer parte desta asociación, que podo ter un espazo onde poder traballar, do que non dispoño na miña casa para poder ensuciar, non? Por exemplo, ca pintura ou que sexa. E tamén, pois, paréceme moi interesante estar aquí, compartir os coñecimentos cos demais compañeiros, paréceme moi enriquecedor, non? Me dedico a la escritura, básicamente he venido a la asociación porque soy amigo de Delio. Me interesó muchísimo el proyecto, ni bien me lo contó, porque bueno, en Argentina, donde yo viví muchos años, hubo un proyecto parecido, de alguien que financió una asociación de artistas, y esos artistas con el tiempo, la gran mayoría fueron artistas, actualmente son artistas muy reconocidos, y además porque bueno, soy un ferviente admirador de los artistas, de la gente que trabaja por la vocación del arte. Yo como escritor no puedo vivir de lo mío, tengo que trabajar, pero en otras cosas, pero básicamente me interesa muchísimo poder desarrollar y estar en contacto con esta gente. Es una actividad que nutre muchísimo, la pintura, el arte, la escultura, cualquier tipo de manifestación, para un escritor es muy, muy bueno, y creo que a partir de ello, por eso estoy aquí. Nadie vive do arte dun día para outro. É un camiño, é un proceso, non? O sea, morres aprendendo, porque morres aprendendo, e ao mellor te pasas 20, 30, 40 anos da túa vida buscando algo que ao mellor o atopas ao final da túa vida, non? E aí é cando o pintor rexurde dunha maneira que todo o mundo se fixa nel e de repente arrasa e empeza, pois, a vender e a vivir moi cómodamente desto, non? Mentras tanto, eu creo que o que hai que facer é disfrutar do camiño. Eu traballo, teño un estudio, pero é certo que estar aquí pois tamén che permite pois conocer a outra xente, estar en contacto con outra xente e opinións distintas, maneiras de facer diferentes. Está ben por eso. Está ben por eso. E porque se poden facer cousas colectivas tamén. Traballos colectivos e compartir. Ahora, traballar só, é certo que consigues a veces unha concentración maior, non? Eso tamén é positivo. É estupendo porque ademais hai xente moi diferente, de maneiras de traballar distintas. Hai xente, por exemplo, que fai, pois, un pouquiño máis, se achega máis ao realismo, outra xente que, pois, fai fotografía, ao mellor con estilos distintos, eso é bo, eso é positivo. De hecho, el próximo viernes, que es cuando Delio inaugura su exposición, me ha pedido que le escriba un poema a propósito. Lo he hecho, me ha pedido que recite algo, lo voy a hacer, y creo que es una forma de unirnos todos y de apoyarnos mutuamente en las diferentes cosas que tocamos cada uno dentro de lo que es el arte, ¿no? Desde logo, chegar aquí foi estupendo. Propuxo unha serie de personas o tema por Facebook e eu me sumei inmediatamente, porque inda que teño ese espazo tamén de traballo propio, sin embargo, sí que me interesaba, pois, compartir, non? Estar con xente. Hoxe en día, digamos que a arte é moi elitista, non? Dun xeito tes que ter a chave para poder entrar no sistema expositivo, non? No mundo da arte. Sen embargo, este é como un espazo democrático onde todo cabe. Nese sentido como máis aberto, xa que non só expón xente de aquí, senón tamén temos a idea de facer intercambios con outra xente, non? Paréceme como máis cercano, máis popular, a xente pode entrar e mirar, e polo tanto paréceme como máis activo, non? Parece un arte máis cercana ao público e máis activa. Estamos aí nesa búsqueda. En principio pola figuración, non tanto polo arte conceptual ou arte, digamos, que xa ten ao mellor outra cabida noutro lugar, non? É máis de taller, é máis de creación a cociña, non? Entendido o arte como facer desde a cociña, non? Mezclando técnicas, utilizando o taller e os lugares e tamén de fora e tal como representación, non? Do que ti queres representar.